Para poder arrancar o servidor de DHCP, deberemos en primeiro lugar crear unha subrede dentro do servidor que non é máis que un rango de direccións IP que o servidor de DHCP vai a poder asignar aos equipos da rede. Para poder configurar esta subrede, imos a entrar na ferramenta de administración do servidor de DHCP que atopamos dentro da categoría de servidores do webmin. Aquí atopamos a opción de engadir unha nova subrede. A esta subrede temos que introducirlle unha descripción que identificará a subrede, a dirección de rede e máscara para esta subrede e o rango de direccións IP que imos asignar. En un primeiro momento só podemos engadir un rango de direccións, pero se despois queremos engadir novos rangos a esta mesma subrede, podemos facelo editando a subrede unha vez creada. Neste caso, imos introducir un rango de 10 direccións IP. Podemos tamén introducir algún parámetro para esta subrede, como por exemplo o tempo de arrendamento para as concesións que se fagan de direccións IP dentro deste rango, é dicir, cal vai a ser a validez en segundos dunha dirección IP que se conceda a un equipo que tome a dirección IP deste servidor de DHCP. Neste caso deixaremos todos os valores por defecto e picamos no botón de crear para crear a subrede. Agora xa podemos arrancar o servidor de DHCP e podemos ver como agora, editando a subrede, poderíamos engadir novos rangos de direccións IP dentro da subrede, nestas caixillas que aparecen en branco.